Ola, son María Lado e son escritora. Aínda que maiormente a xente me conoce por escribir poesía para adultos, tamén escribo moitos contos para nenos e para nenas. Algúns deses contos que escribo ás veces acaban saíndo con forma de libro, pero outras veces acaban en riba dos escenarios, ou ben con forma de espectáculo de teatro, ou ben con forma de contacontos. Pero eu escribo de todo, escribo narrativa, escribo teatro, escribo prácticamente calquera cousa que se poida escribir, porque o que máis me gusta é crear historias. Por iso casi sempre digo que son escritora e non que son poeta, porque me dedico a escribir calquera xénero que me permita contar unha historia. Outra das cousas que fago moito como escritora é dar obradoiros. Todos os obradoiros que dou están relacionados ca literatura. Algúns son obradoiros para xente maior, para adultas e adultos, e outros son obradoiros para crianzas. Algúns son obradoiros para que a xente se anime a escribir e outros son obradoiros para que a xente se anime a ler. Pero realmente entendo que todos os obradoiros teñen que ter en común ser moi divertidos. O sexa, que teñen que ter xogos e actividades que nos permitan achegarnos á literatura de maneira entretida. Porque eu creo que a literatura é un xogo moi divertido e ademais creo que a literatura che pode cambiar a vida. Pero, sobre todo, creo que é un xogo moi divertido. Así que o obradoiro que comeza agora é un obradoiro para aquelas familias que queiran xogar a contar historias, xa ben sexa a contar historias escribíndoas ou a contar historias simplemente contándoas, porque no fondo o proceso é moi semellante. Realmente este é un obradoiro de inventar historias. Despois, se as queredes escribir ou se as queredes contar solamente de maneira oral, iso xa o deixo na vosa man. Eu creo que contar historias e crear historias é un xogo. É un xogo que aprendemos na infancia, pero que dura toda a vida. É un xogo que nos entretén, pero ademais entrena o noso cerebro. Pon en forma a nosa imaginación. A imaginación, supoño que o sabedes, é un síntoma de intelixencia, porque como din as vellas e os vellos, só as persoas burras se aburren. Así que contar historias é unha maneira de manter a nosa imaginación en forma, pero contar historias tamén é unha maneira de entender e explicar o mundo. E aínda creo unha cousa máis, creo que contar historias é unha maneira tamén de crear o mundo que desexamos crear, claro. Así que sempre que dou un obradoiro de contar historias ou de crear historias, sempre lle pido á xente que intenten dedicar medio minuto de pensada ás cousas que van a contar. Quero dicir, non sempre temos que repetir os mesmos roles que se levan repetindo durante anos e anos, como que as madrastras son todas malas, porque hoxe en día hai moitas familias que teñen madrastras, entre comillas, entre aspas. E tamén non temos que repetir sempre que as princesas son esas chavalas que están esperando a que algo gualles apareza na vida diante dos fusiños, porque todas sabemos que as nenas de hoxe en día temos o poder ou teñen o poder de facer o que elas queiran e non teñen que estar ali esperando a que ninguén as veña a rescatar. Así que, cando creedes unha historia, aínda que creamos para divertirnos, tamén podedes dedicar medio minuto de pensada a reflexionar sobre que é o que estades transmitindo, porque ás veces moitos deses roles que herdamos e que levan tantos séculos operando entre nós, nin sequera somos conscientes de que os estamos retransmitindo. Como vos dixo iso, tamén vos dixo que eses datos non teñen por que ser o máis importante da historia. De feito, o máis importante da historia debería ser a historia en sí. Pero sí que é certo que ás veces teñen certo valor engadido. Quero dicir que Carapuchiña teña dúas mamás ou dous papás, ou sexa, filla de solteira, non é realmente moi importante para a historia de Carapuchiña, pero se Carapuchiña ten dúas mamás, todas aquelas nenas que teñen dúas mamás veránse por primeira vez, ou por unha das poucas veces na súa vida, reflexadas nesa historia que están lendo. E iso sí que ten certa importancia, aínda que non faja cambiar moito a trama do conto de Carapuchiña. Eu creo que é importante que as nosas nenas e os nosos nenos vexan o seu mundo e o mundo que lle queremos deixar reflexado nas historias que len e nas historias que escoitan. Por exemplo, eu recordo con moita emoción a primeira vez que lín un conto en gallego.
Eu era moi pequena e pensaba que a lingua dos libros era o castelán. E a primeira vez que meus pais foron a unha feira do libro ali na Coruña e me compraron un libro en gallego, flipei. E durante moitos anos aquel foi o meu libro preferido, tanto que dormía abrazada a él, porque era a primeira vez na miña vida que vía que a miña lingua podía estar nun sitio tan maravilloso como un libro. Quero decir, era a primeira vez que vía o meu mundo reflexado nun libro. Ese libro, nunca o esquecerei, era O Demo Rapatú, que nin siquiera era un libro originalmente en gallego, sino que era unha traducción, creo que do alemán ou algo así. Convido a editorial que o publicou en gallego a que se poña en contacto comigo, porque nunca volvín a saber nada do Demo Rapatú e na miña casa hai moitos anos que se perdiu. É un libro que lle teño un mogollón de aprecio. Pero vamos a continuar. Sobre todo, recordemos que o importante é que as historias nos deben divertir e entreter. Poden ensinarnos, claro que sí, pero o que mola é que usemos a nosa imaginación para divertirnos. Ben, e despois de todo este rollo de introducción, imos comezar co obradoiro. Este obradoiro só pretende ser un pequeno percorrido por algunhas ideas ou ferramentas ou xogos que vos propoño para que experimentedes en familia o prazer de contar historias xuntos. A primeira parada que quería que fixéramos é simplemente para que o teñamos en conta son os xogos tradicionais, porque hai moitos xogos tradicionais que teñen no seu cerne a capacidade de valeren para contar historias. Eu anímovos a que xoguedes a todos eles. Un deles, ou seguramente o primeiro que nos ven á cabeza, son eses xogos de roles onde interpretas un personaxe e a medida que vas interpretando, pois vas vivindo aquela historia que vas creando. Eu anímovos dende a vosa vida adulta a que vos unades e vos deixedes arrastrar por eses xogos cas vosas crianzas, porque son realmente divertidos, rompen todas as nosas barreiras da vergoña e activan a nosa imaginación. Por se vos vale de exemplo, eu recordo con moita emoción aquelas tardes da infancia en Sé, ali na Costa da Morte, que botei xogando ca miña amiga, a filla da xente de Estanco, a Luz de Luna, aquela serie de detectives que interpretaban Bruce Willis e Sybil Shepherd. E nós xogábamos ali no recheo de Sé e eu recordo aquelas tardes con verdadeiro amor. Tamén recordo como xogaba con miña prima Genoveva, alá en Mallou, o equipo A, porque miña prima era máis de acción e o equipo A era museo máis ela, non nos facía falta ninguén máis. E se vedes que os xogos de roles se vos dan ben, podedes dedicarvos á saída laboral que ten, que é o teatro. E así chegamos ao teatro, porque o teatro é outra desas actividades que podedes facer na casa, en familia, para crear historias. Normalmente, cando se fala de teatro para crianzas, pénsase en teatro de títeres, pero non perdades de vista que na vosa casa, cas vosas crianzas, podedes facer funcións de teatro improvisadas ou escritas por vos mesmas ou incluso pactadas, aínda que non as escribades, senón que pactedes que vai ocorrer en cada escena e que vai ocorrer ao final, e que podedes facer esas funcións de teatro co gallo de calquera ocasión especial, como pode ser pois un aniversario, unha festa ou simplemente un venres pola noite. Esas funcións de teatro, ademais de axudarvos a traballar en grupo, tamén activarán moito a vosa enerxía interior e a vosa creación. E incluso podedes pensar en profesionalizarvos e facer cartéis e vender entradas ou incluso ensayar antes da estrea. Tan só vos digo que vos deixedes un pouco arrastrar e que non entredes en pánico se non sae todo perfecto, porque non estades montando unha ópera, senón que simplemente estades pasando un momento divertido cas vosas crianzas. E ademais hai que saber disfrutar do desastre, que é unha das cousas tamén máis deliciosas que se pode facer en familia, fracasar. Ben, a nosa seguinte parada van a ser os xogos de mesa. Hoxe en día hai numerosos xogos de mesa que ou ben están orientados para a creación de historias ou ben podedes adaptar para empregalos con ese fin. Eu trouxenvos dous que son os que máis emprego tanto na casa como nos obradoiros que dou para crianzas e para adultos. E imos facer un pequeno percorrido por eles. O primeiro xogo que vos trouxen é un xogo que se chama Dixit, que ven así nesta caixa. Realmente o Dixit non está pensado para contar historias, pero eu fixen unha adaptación que nos permite facer poesía dadaísta, e que enseguida vos conto. O Dixit é un xogo cuxa base son unha baralla de cartas ilustradas.
Está o meu can participando do obradoiro. A peculiaridade das cartas do Dixit, que vedes aquí, é que as ilustracións son bastante evocadoras. Hai numerosas caixas de Dixit. Hai un xogo base que funciona como tableiro, que realmente só vale para contar os puntos, e despois hai numerosas caixas, cada caixa trae unha baralla, e cada baralla, está ilustrada por unha autora diferente, co cal tendes moitos estilos de ilustración para escoller. Entonces, como podedes ver, o Dixit son 80 e pico cartas que as ilustracións valennos para deixar voar a imaginación. Imos ver primeiro como se xoga o Dixit originalmente. O Dixit non está feito para crear historias. O Dixit xógase que cada persoa ten un número de cartas na súa man e a primeira persoa do turno escolle unha delas e coloca boca abaixo sobre a mesa, sin que ninguén a vexa, e escolle un título para ela. Un título que pode ser unha palabra ou unha frase que sirva para máis ou menos describir a carta ou que podera valer efectivamente como título da carta. Por exemplo, imaginemos que eu escollo esta carta, ninguén a ve, e de título póñolle perigo inminente e coloco sobre a mesa. Entón, o resto de xogadoras deben buscar entre as cartas da súa man cal delas se adapta a ese título e botala sobre a mesa boca abaixo sin que ninguén a vexa. A continuación barállanse as cartas e o xogo consiste en levantalas e intentar averiguar cal foi a carta original. En función de se acerta ou non, ou do número de acertos que teña cada carta, pois estableces unha puntuación que é o que che fai ganar ou perder. Ben, a adaptación que fixen eu é un pouco dadaísta, no sentido de que nos permite, como vos dixen, compoñer un poema dadaísta. Consiste en que cada persoa escolle un verso para cada unha das súas cartas. Un pequeno verso para cada unha das súas cartas. E ímolas botando sobre a mesa de maneira que vamos compoñendo o noso poema. Este é un experimento moi divertido, pero que ao longo do tempo tenme dado grandes alegrías, porque normalmente acaban saindo poemas que dentro do seu dadaísmo acaban por ter sentido e por construir imaxes moi fermosas. Isto non vos lo dixen, pero o Dixit podedes xogar cas vosas crianzas. Eu creo que a partir dos 6 anos, dependendo da nena e do neno, xa se pode xogar. Dende logo, xogando con crianzas, intentaredes adaptar un pouco o nivel ao nivel das crianzas, pero é unha experiencia que realmente eu valoro moi positivamente. Ben, chegados a este punto, pensei que tal vez teríades un pouco de curiosidade por saber como é iso de escribir empregando as cartas do Dixit. Así que vou a deixar sobre a mesa 6 cartas do Dixit e vou ir dándolle a volta unha a unha, deixando un pouco de tempo para que poidades escribir unha frase ou un verso para cada unha das cartas. E unha vez que cheguemos ao final, é posible que teñades ou ben unha pequena historia ou ben un poema dadaísta. Apetésevos? Pois imos aló. Antes de pasar ao seguinte xogo, quería comentarvos que tanto nas tendas como en internet podedes atopar numerosas barallas que están pensadas para contar historias. Algunha delas mesmo están disponibles como print and play, quer dicir que as podedes descargar e imprimir na vosa casa. Normalmente teñen unha división que pode ser, por exemplo, personaxes, obxetos e accións, e con esa combinación podedes ir construindo unha historia. Moitas destas barallas teñen a súa orixe ou cando menos están inspiradas na de Prop. Prop era un ruso que nos anos 20 e 30 do século pasado se dedicou a ver que en toda a tradición de contos, en toda a tradición oral de contos europea, había como unha serie de funcións que sempre se repetían, non?
por exemplo, pois o afastamento, o momento no que o heroe se enfrenta co antagonista, e así foi sacando unha lista de 31 accións que se repetían normalmente. Entonces hai varias barallas de prop ilustradas que tamén podedes empregar para contar historias. Quen sabe disto moito é tamén Gianni Rodari, autor da Gramática para a Fantasía, que foi quen nos achegou, eu creo que por primeira vez a moitas de nós, a figura de prop. Tamén vos digo que no de prop hai algún rol que igual conviña darlle unha pequena pensada, pero vamos, que el o faría sin mala intención, supoño. O xogo que vos trae a continuación son os famosos dados para contar historias. Estes dados, como o seu propio nome indican, son dados que no canto de ter números en cada unha das caras traen unha pequena ilustración. Da mesma maneira que ocurría no Dixit, son ilustracións que nos permiten un pouco botar a voar a nosa imaginación. Non temos por que tomalas ao pé da letra. E a maneira de xogar é moi sinxela. Tira os dados e en función das ilustracións que che van saindo vas fiando unha historia. Para xogar pódense tirar todos os dados á vez e ir escollendo aqueles que ti queres para contar a historia, ou podes ir tirando dado a dado. A min a maneira que máis me gusta xogar é tirar un dado, enfiar unha historia e despois que outra persoa, ou ti mesmo, pero mellor outra persoa, nos momentos que ti non decides, vai tirando dado a dado e ti, en función da ilustración que apareza, vayas introducíndoa na túa historia. Eu creo que o bonito destes dados é que non tes por que tomar as ilustracións ao pé da letra. Quero dicir que isto non sempre ten que ser un globo, ás veces pode ser unha viaxe ou unha aventura. E realmente nesta capacidade evocadora das imaxes é onde está o maior rendemento destes dados, que eu uso moitísimo, pero así pa divertimento, non só como exercicio nos obradoiros, sino pa a vida en xeral. Hoxe trouxenvos dous xogos. Trouxenvos o primeiro que eu conocín, que é desta marca, que é Roris, que son os que se chaman Story Cubes, veñen dentro desta caixinha, así moi xeitosos, son estes que vos ensinei antes. E trouxenvos tamén uns máis grandes, que son de outra marca, estes xogos máis cos nenos, porque son máis grandes e son así tamén máis vistosos. E creo que o mellor para probalos é que vos deixe uns poucos dados tirados e que vos vaiades escribindo en función do que saia. Que vos parece? Imos aló. Veña. Sabedes que podedes parar o vídeo, que non tendes que estar aí ajobiados escribindo a toda velocidade, non? Hai que aclaralo por si acaso. Ben, aquí comeza a vosa historia. E finalmente, ben, antes de continuar xogando, quero facer unha pequena paréntese para decirvos que tamén hai moitos libros que podedes empregar para xogar a crear historias. Supoño que a estas alturas todas teredes na cabeza a Gramática da Fantasía de Gianni Rodari. Rodari, como sabedes, antes de ser escritor, foi mestre de escola e daba a escola a nenas e nenos pequenos. E ademais diso, sentía un gran interese por saber como era esa maxia que facía que naceran esas historias. Así que durante moitos anos dedicouse a anotar nun caderno eses trucos que el empregaba ou que vía que podía empregar para crear historias. E con todo iso, e con moitas cousas que probou cas súas alumnas e alumnos, cas súas nenas e nenos do cole, Rodari acabou escribindo ese libro fantástico que é a Gramática da Fantasía, onde podedes atopar un montón de xogos que están feitos alrededor de palabras, como combinar dúas palabras para crear unha palabra nova, un invento fantástico, por exemplo, un jarfo e unha culler, que é unha cousa que sempre nos fixo falta nesta vida, pois combinando as dúas palabras, jarfiller,
pois podes crear esa realidade. E todo ese tipo de xogos locos que Rodari nos propón no seu libro. Tamén é certo que hoxe en día, nos tempos que corren, xa se escribiron moitas cousas despois da gramática da fantasía e por sorte contamos con moitos libros modernos cos que podemos tamén xogar. Uns deses libros maravillosos que vos propoñen xogos de escrita moi locos e moi divertidos son os cadernos do Hematocrítico que están publicados en Blackie Books. Así que se queredes pasar un tempo divertido, os cadernos de escrita de Hematocrítico son a vosa mellor solución, porque ali poderedes, por exemplo, facer o menú dun restaurante asqueroso cos vosos platos máis noxentos e crear todo tipo de historias e inventos locos arredor da palabra, da literatura e da escritura. E unha vez que xa fixen este inciso, creo que vamos a meternos de cheo na última parte do noso obradoiro. Así que, imos aló. Ben, pois chegamos xa á parte final do obradoiro. Nesta parte vou a propoñervos algún exercicio dos que normalmente emprego eu nos meus obradoiros para adultos e crianzas. Ben, o seguinte exercicio que vos propoño é un exercicio que eu roubei do teatro. Este exercicio é moi divertido. Consiste en contar unha historia, pero cunha serie de palabras prohibidas. Podedelo facer nas vosas casas, adultos e adultas, pequenos e pequenas, porque é realmente moi sinxelo. Simplemente escollede unha persoa que sexa a que vai a facer de directora, no sentido de que ela vai escoller o tema do que vai ir a historia e ademais vai escoller as palabras prohibidas. E o resto das persoas seredes as encargadas de estar de xurado controlando que non se diga ninguna desas palabras prohibidas e unha desas persoas será a encargada de contar a historia. É moi sinxelo, a persoa que ten que contar a historia séntase ou ponse de pé no medio dunha sala, por exemplo, e comeza a contar pois co que lle digan. Imaginemos que a directora nos di que temos que contar unha historia que fale das últimas vacacións que pasou o Xiño. Pero hai unha serie de palabras prohibidas. Por exemplo, avión, tren, coche, praia, xeados e vacacións. Entonces a persoa que conta ten que ir inventando esa historia, pero non pode dicir ningunha desas palabras. O bonito deste exercicio é ver como lle caen as gotas de sudor pola frente á persoa que ten que contar. Así que facédeo porque é realmente gustoso. Este exercicio ten ademais algunha variante, como que, por exemplo, podedes facer o mesmo, contar unha historia, pero sin empregar unha letra en concreto. Podedes intentar contar unha historia sin a letra L, ou unha historia sin a letra N, ou unha historia sin a letra E, e con estas variantes, pois, tedes diversión para un ano, máis ou menos. Traio-vos a continuación un exercicio que emprego moito nos meus obradoiros, que este sí que o inventei eu. Este é un exercicio que se chama a fantasma. Consiste en contar unha historia a dúas voces. Así que necesitamos dúas persoas que participen. Poden poñerse de pé espalda contra espalda, así lombo contra lombo, e ir contando primeiro unha e despois outra, ou se queredes de maneira salteada. Se queredes que conten de maneira salteada, debedes ter unha persoa que faga de directora e que indique cando conta cada unha das persoas. Unha das persoas que conta é a persoa e outra é a fantasma. Esta historia ten un arranque. O arranque é que ti és unha persoa a que de súpeto comeza a seguir unha fantasma. Pero ti non podes ver a fantasma. Pero o resto da xente que está ao teu redor sí que a ve. Así que con ese arranque comezades a construir a dúas voces unha historia. E normalmente saen cousas bastante tolas deste exercicio. Se queredes, animádevos a probar. Finalmente deixovos aquí un dos meus exercicios preferidos, destes que saíron así da miña mente perversa. Consiste en facer unha tradución. En facer unha tradución do frisio. Este xogo pode xogar todo o mundo menos aquelas persoas que saben frisio, porque se sabes frisio o xogo xa non ten chiste.
Vou vos deixar aquí unha imaxe na que se ve un poema escrito en frisio. É un poema moi bonito. Eu non o sei, pero os frisios din que é un poema moi bonito. Eu, como non entendo frisio, e vos ides a facerlle unha traducción. Unha traducción verso a verso, entendendo o que vos queirades ou poidades entender de frisio. Non vale usar o traductor de Google, tendes que sacalo da vosa cabeza. E desinventando o que vos parece que din os versos, pero podedes intentar ver se nas palabras do poema sodes capaces de rastrear algunha palabra, algo que vos poidades intuir que significa. Ten unha pequena variante, que é a variante Pro, nivel Pro, que consiste en que as palabras da traducción teñan o mismo número de letras que as palabras orixinais. Quero dicir que no primeiro verso, por exemplo, e no segundo, e no terceiro, e no cuarto, e no quinto, vaiades respetando o número de letras que ten cada unha das palabras. Pero isto xa vos digo que é nivel Pro. Eu creo que con traducilo e que teña un pouco de sentido xa é suficiente. Así que aí vos lo deixo para que poidades xogar. E sin máis, despídome de vos e dou as gracias por acompañarme esta tarde neste pequeno paseo por algúns xogos que podedes facer para divertirvos creando historias. Chao.